O informe presentado pola Administración Concursal detén si non gusta a CIGA. A central cree que nese documento estase a defender unha das ofertas por riba da outra, o seu xuízo a peor para os intereses dos traballadores. Segundo a interpretación do sindicato, o informe amósase partidario da oferta de maquinaria Tomás Guillén porque digna CIGA pon por riba de todo os intereses dos bancos. Apuestan por Tomás Guillén para defender os intereses dos bancos. Porque o Tomás Guillén o único é a oferta económica. Non garantiza postos de traballo, non garantiza continuidade, non garantiza nin tan siquiera que os 4 traballadores que están aí, despois de que acaben as reformas, sigan traballando. Non garantizan na súa subrogación que os seus contratos sigan sendo os mesmos. A outra oferta que está en riba da mesa é a que máis lle gusta a CIGA. Nos, o que é a segunda oferta, que é a de Cané, bueno, pois nos dá unha serie de documentación, nos dá o plan business plan, que nos di incluso todo o capital que ten de circulante para seguir co proxecto, ten alrededor de 40 millones de euros para de circulante, o sea que eso xa te dá unha valoración importante de que eles están por seguir co proxecto. A CIGA avanza que presentará alegacións. Pola súa banda, a oferta de Cané Ferrero terá que alegar unha serie de erros detectados pola Administración Concursal na súa proposta. Unha vez superada esta fase, tería lugar a poxa entre as ofertas presentadas. A CIGA tamén está en contacto coa que podería ser a terceira, a de Conservas Rías Baixas, que non quere dar o paso ata contar cun aval. Ese aval e ese apoio da Xunta de Galicia non o tuveron. E, por lo tanto, onte ainda falei con el que sin ese aval, que o único que está pedindo é que lle reconozca que si eles son os que se queden, que tal, pois que lle dera unha línea de subvención para ter o circulante para seguir traballando, non? Eso lle foi denegado por parte da Xunta. Porque neste caso a intención desta firma sería non deter a actividade na conserveira Meca nin un só día.